Benfica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 105 é derradeiro do 2024. Benvidos e benvidas unha semana máis. Non queremos rimas, 11 galego 105. Non queremos malas rimas. Pechamos o ano de 11 galegos, ano 2024. Que tal, Antón Vieites? Que tal? Porto, boas noites, boas tardes. E que estreamos horario, entón isto é raro sí. Tamén pa... Son que 5 e 5, 4 e 5 en Canarias. Sí, íbamos a empezar 4 e media, pero bueno, agora onde está o champán? Non hai, temos auga solos. Chicos sanos, polo menos ata que remate o directo. Un día había que decirlle a Fontiña que pode pasar por caixa, porque bebemos máis auga neste neste 11 galego, tremendo. Iso, íamos a empezar ás 4 e media, pero tivemos un problema cun convidado, aínda non nos contesta, agardemos que estea ben, que simplemente pois quedara no sofá traspuesto, así que despois a ver se podemos estar con el. Era o xogador exalta da xornada, así que ímos a empezar primeiro polo bazo da xornada, pero primeiro, antes de nada, quería preguntarche balance do ano ficaboleiro. Que... Boa pregunta. Boa pregunta, en plan... Balance do ano ficaboleiro. Teño a sensación de que fixemos anos máis... Que curramos máis, non? Pode ser, non que curráramos máis, pero que fixemos cousas, o sea, por exemplo, 11 galego a mí moloume moito, 11-100, foi como moi especial e tal, pero creo que en canto a viaxes, en canto a vídeos máis especiais, o do Santirso estivo moi ben e tal, pero pasamos de facer o programa en horario after a chegar a pasar as 12 e hoxe estamos no café a sobremesa. Boas tardes, rapaces, di Distrito Blanquiazul. Que tal, Distrito Blanquiazul? Como se chama? Sergio, correcto. Que ademais outro día foi por primeira vez aí a fútbol profesional a narrar, está dándolle moita cera, sí señor. E o de Jatalim está ben, é que imos cumprindo anos e agora somos sesión vermú, Sexa hora que sexa, sempre o horario after, que no horario after auga non se bebe, ou café chupito, que é 5 da tarde. A ver, as sobremesas en Galicia están ben. Digo eu, non? Digo eu, senón falamos ben. Ademais, nesta fin de semana, xusto, houbo moitos que quixeron adiantar o partido sábado para poder marchar de cea de equipo. Moitos o conseguiron, outros moitos non. Así que, bueno, agora repasarémolo un pouco. Pero entón, balance do ano, que? Unha nota, do 1 ao 10. Faltou algún viaxe polo medio, non? Pero bueno, tamén houve problemas que impediron facer a viaxe, basicamente. Me rompen o cruzado. Senón, é verdad, o sea, 2024 é o ano do cruzado de Antón Vieites. Sí, de febreiro a decembro. Levo 10 meses coa teima. Senón, probablemente, pois, o vídeo que fixeches ti na final de Copa en Polonia, que se foi un vídeo viaxe. Xa, é verdad, foi 2024 iso. Foi que... Eu dende a pandemia xa como que o tempo, o espazo temporal xa non son quen de dividilo en anos, sabes? Xa non gústame moito dividilo en anos. Sí, fixemos no verán pois con Rubén Domínguez de Adrià Valo, pero tampouco fixemos... Non lle demos moita sorte ao bo de Rubén Domínguez? Non fixemos moita cousa máis no verán, pero creo que a nota ten que ser lógicamente medio alta. A ver, especialmente porque foi chegar decembro e dicir, hostia, non fixemos nada, agora temos dúas ideas moi boas. Porque temos dúas ideas moi boas. Ala, xa están facendo spoiler. As pelotas de básquet quedaron tranquilas co cruzado de Antón. Sí, está volvendo a adestrar. Están revolucionadas. Está medio contento, non? Bueno. Entran os triples ou perdiche boneca? Perdín, acabo os adestramentos cun unha dor de brazos. Teño... Para iso é que é mellor que vayas ao Exalta Centro Deportivo para facer músculo. Vale, e a última pregunta antes de meternos xa en materia 100%. Ti podes hablar tamén o ano. Xa, pero bueno, eu xa que estou de presentador pregunto eu. Algo que queiras facer en Fica coa Bola no 2025 e non vale desvelar as dúas ideas que temos. Algo que che gustaría. A ver, hai unha moi fácil. De feito, un dos defensores que vai entrar hai que ir a visitalo, o sea, que esa pode ser unha das cousas. Pero eso levamos moito tempo dicindo que hai que ir a Castela e León. E a Ponferrada. Por eso dixen Castela e León. Porque, claro, digo... Xeográficamente no... Qué pequeno me queda o jorre, non me cabe na cabeza, tío. Pareces un pouco galloso. Galloso? Galloso, un gorro así en... Se queres cambio, che? No, estou contento coa miña exposición. Bueno, veña, imos empezar imos entrar en materia. Porque non teño ideas, a verdad. O xogador exalta que polo de agora segue sen contestar, agardemos que lle estea prestando a siesta, sei que está dormindo a siesta, así que imos empezar polo bazo a xornada. El huevo de la abuela, os mellores do mundo. Oxe, tiven que levantarme moi cedo, tiven moitísimas cousas, lógicamente.
Pois xa deixas as cousas para final. Fíxeme un revoltiño de 3 huevos de la abuela. A caixa estaba impoluta, abrín a caixa, cheo de... Buah, maravilla. Maravilla. Esas decenas de ovos da abuela, sí, señor. Decenas, sí. Decenas, Ala foron un 30% xa. O sea, hai que pillar máis, porque... No revolto, non? Claro. Nada, malo será que non manden agora por Nadal unha caixa aí Digo. el huevo de la abuela. Dija Talim que se vimos o lío que houbo entre León e Ponferrada con encargado dos árbitros alí. Pois non, a verdad que non o vin. A ver, vou entrar no enlace este que mandou. Diario de León. Alberto Celemín cesado como delegado do Comité Técnico de Árbitros en León. Marcelino Matea adopta esta decisión tras a celebración da Xunta Directiva da Federación de Castela e León de Fútbol e en virtude do establecido e saltoume un anuncio, xa non podo ler máis. Bueno, pois nada, que se solucione canto antes. Que se solucione canto antes. Pouco máis podemos comentar. Bueno, el huevo de la abuela no día no Carrefour patrocinan a Fica coa abuela. Eso tamén foi algo positivo en Marcou 2024. Manu Casal outra vez. Marcou Manu Casal outra vez co Boi Morto e outro bo gol. Está converténdose en box to box. E que normal, coa Sí. de ovos da abuela que come, pois claro, chega ben físicamente. Xa yo preguntamos a Adri Rodríguez do Céltica que se eran vos os ovos por futbolistas e iso é pura proteína. Así que toca, con el huevo de la abuela, o bazo da xornada. E o protagonista do bazo da xornada este fin de semana, pois sí, non? Era evidente. A min non me... Teño que dicir antes de nada que cando foi o debate do Alcume Sí, non estamos de acordo. non estamos de acordo. Non estamos de acordo. É o orangután de Tomiño, non é o búfalo. Sí. É o orangután, iso patentou uno con Pabliño Antas no Compos, é así. Pero bueno, modas. Pouco máis, non? Que dicir, Pablo Durán. E que ao final Durán. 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 Estivo ben o de Durán, e que ao final foi, bueno, pues foi un recital do búfalo de Tomiño. Había xente que pensaba que era unha routada de Claudio Giralde de saírse en aspas e con Alfon e Pablo Durán en punta, un Alfon que últimamente era dos máis regulares ou polo menos dos máis decisivos ofensivamente do Celta, pero moi criticado nun principio cando entraba na rotación, porque a xente non ten paciencia, non mira a ninguén, non ten paciencia e pensa que chegando de Primeira Federación xa vai ser todo pois risas. Bueno, pero se queres lembramos que Alfón estivo cedido nun segunda división e non fixa absolutamente nada. Sí, si xa sei que ti eres bastante detractor de Alfon, pero eu creo que hai que ter paciencia nos procesos. A primeira parte de Alfon onte unha exhibición tremenda. Onte ou sábado? Bueno, cando fora partido que sei que día vivo. Non, os dous, tanto Alfon como Pablo Durán fixeron un sí. partido tremendo. O bazo da xornada evidentemente é Pablo porque marca 2, pode marcar 3, é tremendo. Ademais, 2 goles espectaculares. Bueno, o primeiro é unha barbaridade, pero Ramiro pode facer algo máis. Bueno, sí, pero hai que metela aí con control que se lle vai algo largo despois dese pase de Javi Rodríguez que volveu a facer un partido tremendo, Moribá un partido tremendo, Starfeld de Marcos Alonso un partido tremendo. A verdade é que foi un partidazo do Celta que en Balaído segue a un nivel excelso. De feito, dixo Imanol Alguacil que non lle superaran en todo. Que non lle daba tanto de mérito ao partido da Real, senón mérito ao partido do Celta. Pregunta Jatalima que hora entra Pablo no directo o Búfalo. Bueno, evidentemente tentamos co Departamento de Comunicación do Celta estar con Pablo Durán esta tarde noite. Non temos esa opción. Non, tampouco temos resposta. Sí que é certo que, bueno, falamos con Pablo, dixo que estaría encantado, agradeceunos moito a mensaxe. Nada, que se despois lle deixa mandar algún vídeo para poder penduralo en redes sociais como agradecendo estar neste 11 galego, pois que o vai mandar, pero non pode estar aquí connosco. Sí que temos declaracións, así que imos ir escoitando o que comentaba Pablo Durán, máis que analizarnos o seu partido, que o diga él. Que o diga él, e sobre todo eu creo que no que máis quero que repárese nese sorriso nervioso, non? Sí, nese que como unha persoa que non está acostumada a que lle saíra unha tarde tan redonda en o fútbol profesional, alguén que está vivindo algo como cando eres pequeno e o día de Reis e a ver esos agasallos con esa emoción, ese sorriso nervioso. Fala co representante Villa, que é moi cercano. Haberá que falar co representante
representante. Bueno, xa se falou bastante do representante de Pablo Durán, cando en teoría parecía que non ia quedar no Celta, e de súpeto chegou Claudio Giraldez e dixo: oye, a min deixame este rapaz que ten cousiñas. Liga moita xente, por exemplo, coido que comentaba Lopes, que antes estaba en Tenías que haber tirado, con Daniel Vance en Twitter, dicían que a evolución de Pablo Durán probablemente sexa dos canteiráns que máis tivo que mellorar este 2024. Canteiráns, entre comillas, refírome, xente que viña do Celta Fortuna. Non só porque ese dato de que estaba co Porriño en preferente no ano 2020 e acaba, pois mira, 4 anos despois está marcando goles en Primeira División neste partido para a vitoria do Celta, senón pola evolución, digamos, deste ano natural. É dicir, tives o mellor outros xogadores, os Hugos, ou Besa, e xa a calidade como que a teñen dende hai máis anos. E Pablo Durán é un currante, pero non se lle vía ao mellor esa calidade diferencial para poder estar en Primeira División rendindo este nivel. Claro, creo que a diferencia principalmente entre, bueno, pues todos os canteiráns que dis e Pablo Durán é que é un pouco inversa. Escoitamos a Giraldo dicir que o Sotelo, por exemplo, ou Damián estaban traballando moito agora no gimnasio. Que teñen que medrar a nivel físico. Pablo Durán non ten que medrar a nivel físico. Claro, ten unhas pernas, a nivel físico é un búfalo, é un orangután, faltáballe esa pizquiña esa técnica, esa calidade, esa sorte tamén en moitas ocasións, que pouco a pouco va a ser traballo, lóxicamente, pois está a topala, nós estamos moi contentos por él porque é un tipo excepcional. E tamén táctica, porque agora imos escoitar as declaracións de Pablo Durán con Celta Media, e mira como explica o primeiro gol. É unha maravilla poder estearme como goleador na Liga. Bueno, e se lle sumas que son dous, que son para a victoria, que son canos a xente, pois noite para recordar durante toda a vida. Ubícome moi dentro para buscar a diagonal con Javi, que o míster pide moito que o extremo lejano ubíquese dentro. É un pase moi tenso que penso que non vou chegar, fago un control así como podo. Bueno, cando a miro botando digo, bueno, pois pégolle, bueno, tiven a fortuna de que entrou e contento. Bueno, a nivel persoal, pero pouco podo decir, a maneira de acabar o ano, creo que non podo ser máis feliz, non podo pedir máis. A nivel colectivo creo que estamos moi ben, temos que mellorar cousas, pero para estar orgullosos do equipo e, bueno, da afección, pois, por suposto. Onde é eso para o ano que ven? Seguir así. Non podo decir nada máis que seguir así, medrar como equipo, como futbolista, como persoa e a por máis. Bueno, que cara a afección, que grazas por estar sempre aí, que é unha locura estar aquí, que os pelos ponse de punta cada vez que xogamos en Balaídos, que sigan así e, bueno, bon Nadal, feliz ano novo e a disfrutar das festas. Un fenómeno, sí. Un fenómeno, e sobre todo, mira, dicía agora Permui que nos informadores do Compos dicían que era un xogador con físico de Champions e pés malos. Eu non digo que sexa de pés malos, pero evidentemente non é un xogador coa calidade de outros moitos, coa técnica, coa finura, por decirlo así. Sí. Pero físicamente é un avión, e despois o que explicaba do primeiro gol, que lle pide que metan para dentro porque saben que Mingueza e que incluso ás veces Javi Rodríguez coa capacidade que ten para chegar vai ocupar todo o sector dereito por banda. Pídelle tanto a Alfon como a Durán que se meteran para dentro. O espazo, os dous estiveron, bueno, fixeron da defensa da Real Sociedade un pano, o sea, foi tremendo. Non sei, mola moito a transición de Pablo Durán e sobre todo esa celebración con Alfon, Celta Fortuna primeiro, despois primeiro equipo. Identidade, lógicamente, no? Final bueno, pero que levamos falando 5 meses en Balaídos, ou 4. Sí. Agora a cousa é mellorar os resultados fora de casa. Sí, obviamente. Jatalim, o mérito de Pablo é chegar a primeira división sen pasar por unha canteira fútbol base de nivel, con todos os respetos ao Tomiño e Porriño, cando chega o Fortuna xa viña de rodar no Compos na segunda federación. Sí, o que ao final falase moito dese dato de estaba en preferente no 2020 co Porriño Industrial, pero que antes estaba en xuvenil e non precisamente división de honra co Tomiño. Claro. É dicir, evidentemente é máis complicado, e sobre todo outra cousa que tamén lino moito por Twitter, que Claudio Giraldez, máis alá de toda a capacidade que teña como adestrador, do ben ou mal que o poida facer, de ler os partidos e trocalos cos seus trocos, o que é evidente, e sabíamolo antes disto, pero con isto tamén se reforza, é que é un home de proxecto, un home de club. Entón, se non estivese Claudio Giraldez, probablemente Pablo Durán non tería unha oportunidade así na vida. Na vida. É dicir, se Pablo Durán continúa anos no fútbol profesional, será grazas a que Claudio Giraldez apostou por él e dixo, bueno, este rapaz... Queres pasar de tema xa, non? No, quero dicir... sabes que teño un problema, eu con algún ex adestrador do Celta que me tira moito, que foi o que fixo debutar en primeira división a Pablo Durán.
Vasme falar de Benítez. No, Chacho Ah, Coudet. foi Coudet, vale, Foi Coudet. Ah, bueno, sí, foi Coudet de lateral dereito, fixo debutar. correcto. Bueno, a vida ás veces é complexa, non? Que diría que... Sí, mira, Sí, pregunta... pero no, estou totalmente de acordo, era un pouco tema de brincadeira. Sí, O de Coudet. o Coudet. Claro. Guai, non? Claro. Ben. Maculi83 pregunta: todos os xogadores do Fortuna entran no Celta? Algúnha cesión a Ferrol viña de luxo? A ver, tendo en conta que no Celta Fortuna están xogando os xuvenís. Mouriz dixo antes do inicio da Liga que tiña cerrado a Alfon e ao final nada. Bueno, Mouriz dixo que tiña Nico Serrano e a Alfon. Evidentemente na planificación deportiva e no feito de ir a por bebé no Racing ten que ver con que nin Alfon nin Nico Serrano acabaran no Racing, e que non acabara Alfon no Racing tamén é culpa de Giraldo. Claro, é que non acabara Que- Nico Serrano no Racing é porque, bueno, pues nesa primeira volta pois quere ter a oportunidade no Athletic Club. De feito xogou algún minuto, pero bueno, Sí. tampouco. A ver agora, sobre as cesións do Celta Fortuna, o que é máis viral onte e hoxe pola mañá é Manu Fernández, Sí, que coido que lle quedan 6 meses de contrato, se non me trabuco, é Que dicir, vai a remata renovar. contrato en xuño, veremos se renova. Español de Valladolid detrás del, e claro, moita xente do Racing di Manu Fernández, Ferrolán, home, non estaría mal unha cesión aí, un fogueo en segunda división. Ao lado de Naldo, eu vexo aí unha parella. Aparte se xoga con tres centrais, Puric, Manu Fernández, Naldo, home, a Sí. partir de aí construímos. Se xa ven Nico Serrano cedido, Bueno, no, Hai xa que- ves a luz ao final do túnel. que optimista. Non é igual adestrar e xogar nun Celta cadete de División de Honor a no Tomiño nunha liga local, por suposto. Obviamente, Por iso ten moito mérito cunha formación frouxa chegar a este nivel e adestrar con compañeiros, instalacións, os adestradores, etc. Estou de acordo, pero bueno, tamén creo que ás veces infravaloramos moito o de foguearte cos colegas. Ao final tamén aprendes moito. Pode que menos, é dicir, os mellores adestradores Sí, e as sobre mellores todo instalacións están en canteiras en canto- potentes, pero a transición de moitos non ten por que ser estar sempre nunha canteira potente para poder chegar. Hai moitísimos que chegan sen pasar por ese tipo de Sí, canteiras. supoño que sobre todo en cuanto a instalación e sobre todo a hábitos, non? Máis que outra cousa, porque E a ser diferente tamén, Claro, porque ao claro. final produtos de canteiras potentes hai moitos xogadores moi parecidos. Sí. Moi parecidos, do mesmo punto. Entón, digamos que bruxulear máis por outro tipo de fútbol. Ao final, ti cando xogas no Tomiño nunha liga local, eu estou seguro de que atopou con xogadores que máis que técnicamente vos eran cabestros co balón e que defensores que intentaban levantalo nada máis porque o vían físicamente un avión. Entón, eso tamén é salsa do fútbol, de despois seres quen de adaptalo ao teu fútbol no fútbol profesional, tes moito gañado. E vos en poñerlle nunca no 11, Manu Fernández, un dos grandes esquecidos. Hoxe falaremos de varios grandes esquecidos. Bueno, pois non sei se queres dicir algo máis de Pablo Durán. Eu creo que un ovazo da xornada máis que xustificado. Sí, nada. El huevo de la abuela que patrocina esta sección. O que dicía él, que siga no 2000... Que siga no 2025. A Pablo Durán, el huevo de la abuela, ¿no? Sí, Todo... e que mellore o Celta un chisquiño fora da casa, que esa é a asignatura pendente, porque é o cuarto mellor local de toda a primeira división o Celta, 20 puntos. Tremendo. En 10 partidos. Tremendo. E Pablo Durán, que con 2 goles se puido marcar o terceiro, pois que evidentemente é un máis que xustificado ovazo da xornada neste 11 galego número 105. Vou comprobar se o xogador exalta xa está por aí. No. Non contesta, así que bueno, pois nos tiramos co ovazo da xornada con Pablo Durán aí banda esquerda. Realmente foi, bueno, dereita, non? O sea, realmente No, xogou na esquerda. xogou na esquerda, Sí. pero no gol, cando di que se meta para dentro, é para a banda de Mingueza dereita. No, refírese que dixo perfectamente que o extremo del lado contrario entre para dentro. O pase de Javier Rodríguez na dereita, o extremo do lado contrario era Durán, métese para dentro. Mingueza xogou na esquerda. Sí. Vale. Non, xogou na esquerda. O gol sí que é certo que de unha posición centrada, pero bueno, xa o segundo remata no dentro pao esquerdo, o pase de Alfon. Tremendo tamén o partido de Alfon. Home, quero pensar que en xuvenís non o farían, @Jatalín. Que dicía Jatalín? Que tomaba 6 cervezas despois de adestrar. No Tomiño. No Tomiño imagino que normal sería ir a cantina, acabar o entreno a tomar 6 cervezas. Que multa vai levar o xogador exalta? O salto xa non vai, xa te digo. Como non? No. Se quere e paja. Sí. Bueno, imos co 11, non? Temos que buscar un patrocinador de reloxos, para non ter estas impuntualidades en Fico Cóbola. A ver, non adoitamos ter No, moitas. no. Hoxe esta tamén é certo que... Tamén é o risco de que sempre intentamos facer isto en directo. Claro. Moitas veces intentando cuadrar horarios. Lembrome, por exemplo, cando Dani Rosas tivo que marchar antes do adestramento para estar connosco.
algún día ia pasar. Sí, pasou con Juan Pavarros un día. Pasou que tirouse toda a tarde sen responder e chegou unha hora máis tarde e entrevistámoslo aquí en... Sí, e ti non lle escoitabas. Correcto. E ti non lle escoitabas, porque ti estabas por Zoom, Juan Pavarros por Discord, Sí. eu facía como de intermediario entre os dous, bueno, cousas que pasan, cousas do directo. Bueno, imos co resto do 11 e despois se chega o xogador exacta, pois falaremos con el, senón, pois basicamente De momento, diremos quen é. na portería... Marcos Piedras, o Búfalo. Aí está. o Búfalo. Que van despedir o ano en directos de TQHT, Estive vendo un pouco a lotería, porque eu sou moi friki da lotería. Sí, con eles. Sí, claro. Son uns fenómenos, O sea, macho. teña na televisión posta na 1 e, bueno, con móvil, redes sociais, Twitch, non sei que... Está moi ben, estivo gracioso. As campanadas sí que non me vai deixar na casa. Nós nunca faríamos un contido así. Nós somos máis deste cartón aquí atrás, pillar un estudio, máis chafalleiros, non? Vai máis na nosa idiosincrasia. Sí. Así un micro post 2, eles teñen o micro todo tuneado. Bueno, Así lles vai tamén. Sí. Así de ben lles vai tamén. É o que hai. Bueno, dicías a portería do 11 galego. Viva a chafallería, claro que sí. Búfalo Xogón, claro que sí. Claro bueno, que sí. na portería, mellor que o presentes ti, que compartiches acto con el. Algo así. Na portería temos a Javi García dun Miño que remata a tempada, non, a media tempada, a tempada de inverno, o 2024 en postos de playoff de ascenso a terceira federación despois de gañar no Juan Baleato por 0-1 cun goleador descoñecido non, é que hai dúas posibles opcións. O Miño pon en redes sociais. Por lo tanto, descoñecido. O Miño foi en redes sociais que foi o goleador Martín Candal, a saída dende o Curruncho, e na acta da Futgal di que foi Raúl Martín, que levaba tan só un minuto no campo, así que A cousa vai entre Martín e Martín, efectivamente, ¿no? Que falaba Antón do acto porque coido que foi hai ano e medio, 2 anos, nunha gala na que fun convidado por Dani polo Mago, pois tiven a honra de presentar os segundos premios do Concello de Miño, e evidentemente o Miño daquela con Peri López pois fora premiado, e Javi García como gran capitán pois respondeu aí a un par de preguntas miñas, moi majo, moi agradable. Digo eu que ríronse moito todos. E que Miño ten que ser premiado o Miño, senón... Sí, non vai a ser, pero non vai a ser... era galado deporte, dicir, o Miño estaba, pero non era só de fútbol. Xa, pero quero decir, galado deporte de Miño. No, sí, ese ano ademais ascenderan Correcto. a preferente, entón pois evidentemente foron premiados e aí estaba eu con Javi García. E evidentemente capitán do equipo, foi un dos homes moi importantes nesta vitoria, na vitoria dos de Mario David, O e ademais parou un penalti. É que penalti a Martín García, que é unha boa parada, non só A cousa por sí que- isto, ao non fi- só por isto, senón por isto, ao que me final- parece o máis difícil nos penaltis. Sí que vai de Martín, esa cousa. Tremendo, A parada adiviñar é tremendo, pero despois Sí, como no, chega... o gato, Como Bo. chega, tremendo. No, moito... O capitán do Miño, e este o gol que non sabemos aínda se é de Martín Candal. A ver, vamos tentar ou de Raúl averigualo. Anxo de Americana ou nunca visto. Despois puxena pa fin de ano, parecía todo o mundo de negro e eu co Americana esa de verán. Non sabemos, Claro, é que- imposible saber quen a toca. Oliver Benji, Normal que o árbitro puxera Raúl Martín e o Miño diga Martín Candal. Aquí é como sempre, quen o celebre máis. Crémonos ao Miño, Sí, máis o Miño que a acta, por suposto. Máis o Miño que a acta, non polo colexiado en sí, No. senón porque as actas ás veces pois cúbrelas aí ao rematar o partido, aínda saindo da ducha co pelo medio mollado, entón hai veces que te podes equivocar. Pero bueno, ese foi o gol do Miño para rematar, Para a como desesperación dicíamos, de Alberto Varela, totalmente. Víchelo. Sí, estaba todo quente. Para rematar, como dicíamos, o 2024 con 28 puntos, quinto clasificado en postos de playoff despois de 2 vitorias consecutivas. Equipo revelación xa foi a tempada pasada, volve selos en dúbida para min. Este ano as ordes de Mario David, hai algunha revelación sí. máis, o Negreira, por exemplo, é máis Sofán. revelación que o Miño. Sofán xa viña o ano pasado facendo ben as cousas. Sofán non é revelación, Sofán é o castigado por ficar coa bola. No, para min é revelación porque ten un cadro de xogadores moi curto. É moi novo. O do Por Montañeiros iso. non ten sentido, sen dúbida. 42 puntos, non perdeu aínda. Esta fin de semana empataron a ceros contra a Cidade de Ribeira, pero é tremenda a xeira que levan, é histórica e de récord. O sea, sácalle 12 puntos agora mesmo o Sofán, que é segundo clasificado, e cheiran a terceira dende hai un mes e medio. O sea, é tremendo. Sí, É tremendo o do Atlético Coruña Montañeiros. E o Miño, que está aí con 28 puntos, empatado ademais con Negreira e Sigüeiro, un por riba de Santirso e Cidade de Ribeira, e 2 por riba do Lalín, que perdeu contra o Sofán. Que bueno, pois vai a estar bonito o na preferente norte, pois digamos que o playoff de ascenso, porque o primeiro posto está decidido, por lo tanto, pois sí que é certo que logo temos ese
ese atasco de nada, en 4 puntos a mitad da táboa. Entón, bueno, vai estar bonito. Tengo un partido menos o Sigüeiro que recupero o día 4 de xaneiro contra Oval, onde... Ora que está? Vas a estar? Vou a estar. Vas a estar. Vou a estar. E vas avisando a xente, non? Como... Claro. Vou estar no Sigüeiro Oval. Saudádeme sempre. Que íamos facer con Once Galego que temos pendente? Ese 11 galego había temporal. Sí, o dábamos temporal é o de 4 de xaneiro. Bueno, partido. pero xa está, non? O sea, non vas, se non fixeche 11 galego cos partidos que se xogaron mal e haber temporal, non vas facer 11 galego só cos partidos que se recuperan polo temporal. Pero mesturamos ambos. Home, sí, si hai toda unha semana, ese luns valoramos a semana completa. Como, por exemplo, Mella podría ter entrado neste 11 polo que fixo o xoves, pero non polo que fixo a fin de semana. Mesturamos a... No, pero que non xogan na finde. Como non? No. En esa finde só son os que teño o partido pendente. Non, pois entón non facemos 11. Mesturamos o anterior con este. Que anterior? Os dos partidos da xornada 12. Bueno, xa pensaremos. Por que sempre temos que decidir este tipo de cosas en directo? Non pode ser isto así, Bueno, pois Javi García, que está na portería deste 11 galego número 105. E por certo, dicía Marcos Piedras, falemos da Cultural Deportiva Beluso. Iso queríamos falar deles, pero Pícame a cabeza, o xogador cousa. exalta da xornada pois aínda non deu sinais de Fala vida. aí polo grupo, a ver se... Sí, non sei, mencionade ou algo, xa vos anticipamos. Mira, podemos desvelalo, non pasa nada. Estamos esperando a ver se contesta o amigo Jorge Millán, que pongo por 2 no 11 galego. E do Beluso sería o noso xogador exalta da xornada. Quedamos con el para falar ás 4:30. Estamos pendentes de que nos conteste. Son as 5:30 e non dá sinais de vida. Agardemos que estea ben. O sea, se estamos facendo isto e lle pasou algo, pois bueno, en fin. Esperemos que non. Non podo contalo, pero vou dicir que unha vez na Radio Galega entrevistaron a unha persoa, unha grabada pola tarde, emitiron pola noite. En ese tramo de tempo No. tivo un accidente. No. Faloche de igual no 90 e pico. Tivo un accidente quizá boleiro. bueno, que... Pero finou. Sí, sí. No. Sí, é unha anécdota curiosa que algún Sí, día... unha anécdota divertidísima. No, divertida non é, pero curiosa, A verdad sí. que sí. A A ver, máis chat, Jatalim, está cerca este o ano o Beluso. No partido aplazado de Rápido de Bouzas, Iago Alonso do Bouzas marcou de chilena. Marcos Piedras había cousas, Jatalim está dormindo. Pois probablemente. Cando Uruguai gañou un mundial explotei de emoción, o Big Bang. ¿Cómo? Dicía Volkanovski. ¿Qué quiere que...? Es que os uruguayos somos, agora falamos tamén, somos medio galegos e viceversa. Imos coa liña de tres. Claro, porque Non pensaba dixemos que o... despois ven un uruguayo. É que para mí non é uruguayo xa. Para mí, Ah, dende Antonte, para mí xa non é uruguayo. Onte. Onte, non? Onte. Oxe pola mañá, de feito. Que animais os da Radio Galega. E vos rindovos de que el finou... De que Ah, finou vale, a no, entrevista. Jatalim non se pode rir. A ver, no. Prescribiu, fai dende 30 anos. Claro, dende 90 xa pasaron 30 anos. Dio la teña na súa gloria. Teño que lembrarme o nome que non me... Tampouco fai falta dar datos. Ahora é a ver. a curiosidade, tío, que... Bueno, non matou dixemos a o gato. esquema. O esquema é basicamente 3 tipos que defenden, o porteiro e logo todo o mundo para arriba, non? O Sí. sea, é un 3-4-3 medio curioso. Gústame moito o humor negro. A nos bastante tamén. Na defensa... Na defensa, liña de 3, comezamos polo central dereito. É que ti imagínate que Xoga. estamos dicindo estas anécdotas e de repente pasou ya algo. Non me apetece pensalo. Vale. Non me apetece pensalo, tío. No, estará dormindo. Non contesta, tío. Uf, Na defensa... joder. Que maneira de baixar. No, é que agora entroume algo polo corpo, tío. Que mal rollo. Bueno, central dereito... Isto é increíble, macho. Central dereito xoga un raparigo do Viveiro, un portugués que está facendo as cousas moi ben. Diogo Pétiz, do Viveiro, que venceu Imitando aí a celebración de Durán. no García Irmáns 0-2. por 0-2. Aí tedes a celebración do vestiario tan clásica. Un día é perigosa a celebración de vestiario. Un día vai pasar un Puyol co antigo rei, porque vai pillar algún en pelotas. Despois veremos outra tamén de vestiario que temos dun equipo do Monte de Mabegondo, que vai entrar tamén, e hai un que está coa toalla que a pouco máis o pillan en medio da ducha, en medio da frotación do xel e o champú. Bueno, partido importante na parte baixa da clasificación ante un Betanzos que buscaba, bueno, resucitar, o certo que xa está un pouco desenganchado na pelexa pola salvación nesta terceira, e un Viveiro que dende que chegou Fabriciano pois levaba unha xeira bastante negativa e quería deixar atrás Irregular, esas diría. fantasmas. Sí, irregular, correcto, irregular, competindo, pero
bueno, digamos que non como ese grandísimo inicio que tiveron con Jandri Rego, preto de sacar algo positivo en moitos partidos, pero non eran quen de conseguilo, e o certo é que esta fin de semana, con un gol de Diego Santín, outro de Francisco Rolle, unha asistencia tremenda que agora veremos de Adri Lombao, e un partido magnífico do central el luso, pois sacaron o partido, un partido que, como falábamos a semana pasada, bueno, digamos que a semana pasada eu dixen que para que o Betanzos pudiese sair daí tiña que atopar máis armas ofensivas que o xogo directo, pero que claro, mira, podemos ir poñendo o gol de fondo. Este é o gol que marca Francisco Rollo, 0-2, asistencia de Adri Lombao, do Chinito Lombao, é tremenda asistencia, o sea, é un xogadón tremendo. Esta agora vai recortar e parede con Diego Santín, e chega o segundo pau Francisco Rolle e acaba marcando 0-2, pero mira como está o García, é un golazo tremendo e por abaixo, pero mira como está o García Hermáns, mira cando sai o Chinito Lombao. E por iso, co xogo directo do Betanzos, nun partido que moitas veces foi ping-pong dun lado para outro, aí é donde realmente resaltou Diogo, que fixo un partidazo por alto, que estivo moi ben despexando unha morea de balóns, puxo o casco e dixo Sandía viña, Sandía volve, pouco máis, é dicir, fixo un partidazo a nivel defensivo, deixou a porta cero, máis que justificada a aparición neste 11 galego, máis alá de que outros nomes como Diego Santín, que dende que chegou o Viveiro está volvendo a recuperar ese olfacto goleador que tiña, por exemplo, na Sarriana, Francisco Rolles, sabemos o que significa no Viveiro, o Chinito Lombao, que dende que o entrevistamos pois segue sendo unha das pezas moi importantes do cadro de Cantarrana, e o Viveiro que con esta vitoria, bueno, ímolo ver unha vez máis, non? Vale a pena ver o gol unha vez máis ou non? Sí, a verdade, fan as cousas moi ben, estará contento Fabriciano porque un golazo tremendo, e o que dicías, dándolle ese valor engadido de que o campo está moi malo, García Hermáns. 20 puntos ten o Viveiro agora mesmo, 10º clasificado, está a 10 do Estradense que pecha os postos de playoff, están a 5 por riba, mellor dito, deses postos da queima, deses postos do descenso. Segue sen contestar esta persoa, estoume preocupando, tío. Mario Formoso, espero que este algún xogador da Negreira neste 11 despois do gran comezo. Pois a verdade é que non está ningún xogador da Negreira, pero podería estar algún xogador bueno, que tamén hai que ter un Negreira. poquinho en conta que Arzúa pecha cancelas, non? Non. No, pecha cancelas e o Val. E o Val, bueno, pois está por aí. Queres volver a ver a clasificación do preferente? No, está penúltimo. Aí ates. Penúltimo. Arzúa 9, Galicia Mugar 2 9, caíron 11, Pol 17. Están bastante desenganchados os 4 da preferente norte. Diego Pétiz, aí o temos, o central luso, partidazo de Santín, partidazo de Rolle, partidazo de Chinito Lombao e vitoria do Viveiro. Centro da zaga, un raparigo das Pontes, raparigo xa non tanto, Quique Fornos da Cultural Leonesa, que como lle gusta a xente iso de ninguén ascende en decembro, que co do Racing de Santander, co da Cultural Leonesa. Pero que é verdad, hai que... Sí, pero xa están aquí outra vez, Vas a estar moito tempo sen xa están aquí outra vez, xa están aquí outra vez. A Cultural Leonesa, aí vemos a Bicho, a Quique Fornos, a Manu Justo, estaba lesionado Antón Escobar, Luisiño Chacón, Kevin Presa, bueno, é que dá gusto este equipo, macho. Sí, hai que ir. E que fixo Quique Fornos, Antón? Bueno, pois foi un partido complexo, no Estadio Ungal ante o Real Unión de Irún, sobre todo pola situación da Cultural Leonesa, na que chegaba o equipo pois de Raúl Llona, que na casa sobre todo pois estaba perdendo partidos que non tiña que perder. Lembrome, creo que foi o Sestao que gañou aí indo de colista, logo tamén perdeu contra a Segoviana. Bueno, non seguían as cousas na casa, había certo ruxe xa por esa situación de ir tan líder destacado, de ver como os de atrás pouco a pouco recuperaban terreno, pero máis que ese mérito de pois ter a paciencia, ter a calma, con Escobar, como dicías, mancado, inventouse un despexe orientado quería facelo, el quería facelo, que aproveita o galego Manu Justo, Manu ecuánime o vigués bo gol, ecuánime justo para picala por riba do porteiro. Mira que pase, quere facelo adrede o bo de Sí. Quique Fornos que asiste a Manu Justo, así, é unha realidade. Para picala por riba. Por certo, está dado a volta ao vídeo por tema copyright, o despexe é coa dereita e o remate de Manu Justo é tamén coa dereita, é dicir, é pola outra banda, pero está dado a volta porque senón a primeira federación pois ten copyright e despois YouTube non nos deixa monetizar, e pouco carto que sacamos de YouTube, pois polo menos que non nos lo quiten por copyright. Segue.
Nada, que pica a pelota moi ben Manu Justo por riba do portero inglés do Real Unión de Irún. Bueno, pois 0-1 no marcador. Que queres que che diga? Asistencia, unha morea de despexes, fundamental por alto cubrindo a Sergio Benito. E nada, o ping de Manu Justo para que toda esa expedición galega en León regrese a Galicia a pasar o Nadal, a pasar as festas cun máis 3, e sendo o líder destacado do grupo primeiro da Primeira Federación Española de Fútbol, que preside o excelentísimo Rafa Luzán. Este baño Fiándolo masaje. polo que... Fala agora con Rafa Luzán para poder subir os vídeos da Federación. Non temos fío directo. Non sei ti, eu polo menos non jardei o número antes de que marchara de aquí. Ti sí? Teño número, sí. Bueno, pois un día péjalle un toque. En directo. Un día. Ahora, chamo. No, ahora no. Agora no, vale. Estará co café. Para empezar ben o 2025, entón. Pois o Central das Pontes, Quique Fornos, que fixo un auténtico partidazo. Home, portería cero, e aínda que a asistencia non a queira dar, acaba sendo asistencia de Quique Fornos, despexe orientado clarísimamente. E así está a clasificación a Primeira Federación. Culturaronse a 36 puntos. Gañou despois de 2 derrotas consecutivas, 31 Real B, 30 Ponferradina, 29 Baracaldo, 28 Andorra, 28 Nástic, 26 Unionistas. E agora xa empezamos a topar galegos en equipo, non xogadores galegos, que a Cultural tamén ten moitos. 26 Arenteiro, que perdeu, 25 Celta Fortuna, que tamén perdeu, 23 o Lugo, que tamén perdeu, 18 Ourense Club de Fútbol, que tamén perdeu. Sí, a xornada verdade que... negra na Primeira Federación. Menos mal que agora hai vacacións polo Nadal, para esquecer un pouco o que foi esta xornada na Primeira Federación. O Arenteiro perdeu claramente 3-0 en Zamora, o Celta Fortuna perdeu claramente 2-0 en Sestao, o Lugo perdeu 1-0 contra a Ximnástica Segoviana. Falta gol o Lugo, Xa o dixo na previa Falta Lolo Escobar, gol, que eran o mellor equipo defensivo e o peor equipo ofensivo. E non me parece que xa un tema de xogadores, O sea, Martín Ochoa pareceme un pepino de dianteiro e con moito gol, pero non termina de atopar o... O sea, pensei que ia sair moito mellor esa cesión en Lugo. Son 12 goles a favor, É o peor equipo goleador da categoría, con diferenza 14 Ourense, o segundo peor, que perdeu competindo 2 goles a 1 no último minuto diante da Real B, no que, bueno, pois penso que están aí. Firmábamos todos, tendo en conta o inicio como está Ourense Club de Fútbol a 2 puntos da permanencia, pero bueno, ten o problema, que non é un problema, ten que ser unha festa, non? Pero de acurtar as vacacións para xogar ese partido da Copa do Rei contra Valladolid o día 5 de xaneiro ás 12 da mañá. E o Ourense Club de Fútbol, que está a 2 puntos de saír do descenso, é dicir, dentro da derrota desta fin de semana, pois bueno, está metido despois dun... É o que acabo de decir, gracias por facerme... É que estaba a ver se contestaba esta persoa. E pecha a defensa neste 11 galego número 105, falábamos do Lugo. Non entrou ninguén do Lugo, pero sí do Lugo B. Polvorín, Manu Buide, que ademais ten unha historia aí medio curiosa. Intrahistoria. Historia que descubrín buscando información sobre este xogador, porque non me vou tirar o pisto, non o coñecía, verdade? Sei que fichara que volvera, que regresara ao Lugo despois de pasar polo Celta xuvenil este raparigo, pero que é fillo de Manuel Buide tamén, que foi xogador do Lugo entre o 94 e o 2002. Pensou o nome. Sí, a verdad que sí, bueno, eso é moi clásico, de chamarlle igual, así que de Manuel Buide no Lugo a Manu Buide no Lugo, non o sei aínda, se quero telo, se non quero telo, o sea, unha cousa que pareza máis bello que a ti e outra que me queras vender xa. Eres máis bello que a min. Sí, bueno. É bello comer tamén. A min nunca me ensinacho o teu DNI para saber en que ano naciche. Manu Buide, fillo de Manuel Buide, que, bueno, que se formou no Lugo durante moitas tempadas, un home que sinte as cores do Lugo, evidentemente, e que despois asinou, como dicíamos, polo xuvenil do Celta, e esta xornada regresou. Esta tempada regresou o Polvorín da man de David Páez, que está facendo camiño, Santiago. Que xa louvamos moitas veces o traballo que fixo co Polvorín dende que chegou na confección. Está Yu, está Víctor Casais, Jorge Moreira, Jorge Maceira, perdón, pareceme un dianteiro espectacular para a terceira categoría. Manu Buide, que marcou esta fin de semana o gol partita ante o Noia na vitoria. Bueno, Julio Lansade, Sobrido, a verdade que o Polvorín ten un mini buggy, ten un auténtico equipazo o Polvorín, e a verdade que se está
reafirmando tamén na terceira un pouco. Eu creo que non moita xente contaba con eles, non, agora mesmo está loitando por por engancharse postos de arriba. playoff. Sí. Ademais o Noia que viña cunha xeira É tremenda. que o Noia perdeu 2 partidos no que levamos de tempada. A última derrota do Noia estaba do 6 de outubro, Estamos a 22 de decembro, onde chegou a terceira derrota do Noia na tempada, que leva dende outubro, dende ese partido que perde en San Pedro contra o Vilalonga, 5 vitorias e 5 empates, pero xogando ademais contra Estradense, contra Sarriana, bueno, contra xente... Sí, vendendo moi cara a súa pel, vendendo moi cara a súa pel o equipo de Iván Carril, que está a facer un temporadón e que comerá o turrón, creo que cun sorriso na boca polo traballo realizado male esta derrota no que o culpável foi, como dicíamos, o noso protagonista co gol partita, que diría un grande como don Emilio González, Manu Buide, que neste saque dende o curruncho, tedes as imaxes no enxogo, pois é un balón aí que baixa un pouquiño con neve, salta por riba de todos, dorsal chimpo, 3 as costas, bo chimpo, a verdad que sí. Chimpo, como o meu gato, sabes que o meu gato chamase Chimpo, porque chimpaba moito de pequeno, entón chamábamos Chimpo. Mira, meteu un susto cando subí esas escaleiras. Sí. Unha cousa negra aí de repente. Era un jato negro. Pois así está o polvorín. O Noia 27 a 3 dese Estradense en postos de playoff, 25 polvorín, segunda vitoria consecutiva do equipo de Dani Galán, 7 vitorias, 4 empates, 5 derrotas, a 5 puntos deses postos de playoff e 10 por riba dos postos da queima. Merecida aparición neste 11 galego de Manu Buide para pechar a defensa. Imos co centro do campo, inda que realmente non hai ningún medio centro como tal, son dous extremos. Bueno, sí. Un media punta. Pablo Durán. Xogo de lateral. Con Benítez, con Coudet. E que xa Benítez veme. E tamén con Carlos Carballal, de carrileiro. Con Carballal tamén? Sí. Non lembraba eu iso. Estou preocupado, tío. Estou preocupado. Show must go on, que diría aquel. Estou preocupado, tío. Estou bastante preocupado. Onde hubo festa? No? De algúns. Sí, pero el traballou. Entón del non. Bueno, imos co medio dereito neste 11 galego 105. Exhibición. Só conxuga o verbo enchufar. Só conxuga o verbo ganar. Gañar. Óscar Castellano Zamora, Chiqui, e que foto, carisma, aura. Xa non é carisma. Non entraba, a mí sorpréndeme que xa a primeira aparición de Chiqui esta tempada, que non poño por 2 neste 11, porque coa semana que fixo na Copa e coa xeira que leva Pontevedra, e a min Chiqui é dos futbolistas que me parecen máis diferenciais neste Pontevedra. O problema é que a semana que eliminan ao Levante empatan na Liga no fin de semana, 0-0. Pode ser. Pues entón, por iso creo que non entrou esa semana. E logo contra o Villarreal e Laredo son os 2 goles de Dallison. Primeiro para gañar contra o Villarreal e despois o de falta en San Lorenzo contra o... Sí, é verdad que igual dixen o de máis diferencial, igual Dallison está por riba en canto a incidencia na maioría de partidos, pero Chiqui pareceme quedan poucos encaradores como Chiqui, é tremenda. Ademais, xogada case sempre a mesma. É como viche o vídeo de está moi de moda o formato este de... Non me gusta nada a camiseta, por certo. Non empeces como cambados, por favor. Está moi de moda o formato este que agora estrearon tamén os amigos de Non Vale Furar con Brais, o de Eric Ruiz, non? O de, que es LFM Fútbol. Bueno, de falar aí en TikTok fala sobre xogadores, fixo un Eric Ruiz outro día falando de Robén, algo así como todo o mundo sabía o que ia facer, todos os defensores sabían que ir para dentro e aínda así entraba igual. Pois Chiqui pareceme parecido. O sea, ti sabes que te vai encarar, ti sabes que vai intentar romper, que vai intentar e sigue facendo igual, porque ten unha capacidade tremenda. Gañou o Pontevedra ademais contra unha das revelacións desta segunda federación, que era o Real Ávila no Adolfo Suárez, os locais que ademais pois empezan dando primeiro no marcador, pero non contaban con que unha das armas máis activas do Pontevedra nos últimos tempos, nos últimos partidos, pois fixera isto, vaya pase de Igor Irazu máis malo. Non chega ao lateral e aproveita Chiqui, é broma. Igor Irazu ten unha saída ten unha saída de balón moi boa, sobre todo neste segundo tanto.
un en cada parte, ademais da xogada de Chique que é moi boa, o pase de Rufo é unha maravilla, toqueciño para marchar do porteiro e gol, 2 goles para remontar, para seguir líderes, campións de inverno Pontevedra. Tiña que estar evidentemente Chiqui neste 11 galego número 105. Chiqui é o Neymar do fútbol galego, que flow para desbordar e regatear. Estou de acordo. Ademais, eu creo que este ano está pois tendo unha Tirando do carro, botando sí, equipo ás no, costas, non, sí. Non ia decir eso, ia decir que ten unha Con máis madurez tamén. No, tampouco ia decir. Podo falar? No, non podes. Como mellora a saída do balón do Pontevedra con Igor Irazu, Que vai o exalta, por iso digo. Onde Ia che cortar outra vez máis, pero xa non. A ver, veña. Por onde veñen os 2 goles? Por a dereita. Cando xogaba Chiqui na dereita? Ata este ano? Nunca. Pois creo que ten o feito de que xogue na dereita este ano, pois que vémolo xogar na dereita e os 2 goles na dereita, creo que tamén marcou en San Lázaro na xornada 2 den na dereita. Ese sí que o recordas, non? Creo, dixo, vale. Pois creo que esa nova posición, porque pode xogar na esquerda perfectamente, segue a ser moi perigoso, pero esa engadir iso ao seu xogo, sí, é un fai que recurso máis. Que este ano este a ser máis determinante, máis participativo, con maior incidencia nos goles, con máis asistencias, dando este nivel que é unha tremenda barbaridade para que Pontevedra soñe con todo, e cando digo con todo, é con todo. Sí, Sevilla incluído. Ti se foras serero do Pontevedra, sí. que non eres. No, bueno, sí que non eres. Por lo que me convén, sim, porque o adestrador do Pontevedra foi profesor meu no curso de adestradores. Miño é un borrío. Sí, equipo tamén. Hai un debate aí medio debatible. Vaya redonda. Porque o Pontevedra, digamos que nas últimas tempadas, pois xa sabemos, non? Contra a Unión Adarve ascende a Primeira Federación, despois fai ese ano lamentable en Primeira Federación e volve a baixar, agora semella que vai outra vez camiño de volver a Primeira Federación, esperemos que o ano que ven non lle toque volver a baixar a Segunda Federación. Digamos que hai xente que considera que o Pontevedra, de por sí, por equipo, por institución, por anos históricos, por estadio, por afección, por cidade, debería estar como mínimo en Primeira Federación sempre. Entón, como que non lle dan tanto valor a esos ascensos de Segunda Federación a Primeira Federación, e sí que lle dan máis valor, por exemplo, o que fixo Pontevedra cargándose a todo un Villarreal na Copa do Rei. Entón, se ti tiveses que priorizar ou que poñer unha cousa por riba doutra, ascender de Segunda Federación a Primeira Federación ou eliminar o Mallorca na Copa e seguir avanzando roldas. Non digo que priorices deportivamente, digo en canto a importancia ou o que máis lle pode facer ilusión a afección. Ascender. Sí. Ascender. Eu creo que sí. Porque por desgraza, un dos 2 da segunda vai para baixo, Eso é un bo derbi para o ano que ven. Un dos 2 da segunda. Un dos 2 da segunda vai para baixo. E tes claro candidato? Non teño claro que o problema, o que me preocupa é que non teño claro que é o dos 2. Pois eu espero que salven os dous. Tamén, no, por esperar, claro, e que se metan en playoff. No, eso xa o vexo máis complicado. Tocaba ver a clasificación da Segunda Federación despois deste debate que non quixo entrar Antón Vieite sobre o de... Dixen ascender. Xa, ascender sen dúbida de Marcos Piedras. Sí, bueno, a ver, pois eu non o teño tan claro. O sea, eu prefiro ascender, lóxicamente, pero en canto a ilusión que me pode dar, a min cargarme un Mallorca e ver o estadio cheo... Lóxicamente. É que veña Mbappé, o sea, e colla Igor Irazu e rebente a perna. Para min, vamos poñer a cámara para que se nos vexa e miro a cámara incluso. Para min, o ascenso é obligación e a Copa ilusión. Pero vamos a ver. Entón, como para ilusionarme, priorizo eliminar o Mallorca, que sei que é unha odisea, que parece que por ter xogado ben contra o Villarreal xa parece que nos imos cargar a 5 primeiras máis e non é así para nada, pero priorizo a ilusión da Copa que a obligación, entre aspas, de que este Pontevedra na Segunda Federación ten que ascender. Pero que, lóxicamente, a cidade pois vai a ser máis ilusionante despois de moitísimos anos sen poder xogar contra primeiras pois tan repetidamente. A Copa do Rei vai ir máis xente, porque non é mesmo ascender contra todo poderoso Guijuelo que xogar a Copa do Rei contra Villarreal. Xa non nos mandan xamón. Mallorca, chicos. Villarreal, Mallorca, o que veña despois, se ve que ven, que no sorteo tiñas Madrid, Barcelona, Atlético de Bilbao e Mallorca. É mala sorte. Todo de acordo. Pero, sabe, que lóxicamente, claro que en canto a ilusión, pois non hai dúbida. Pero en canto a estar máis preto de volver a xogar contra eses equipos, pois cada menos tempo está a ascender. Volvo a decir o mesmo que dixen co Ourense Club de Fútbol. A ver se non pasa factura o tema de reducir as vacacións de Nadal, porque eu son xogador do Pontevedra, xogo contra un Primeira División, outra vez, o 3 de xaneiro, non desconecto esta semana.
tento, pero non se acaban de desconectar. Bueno, algo de turrón lle mandas. Non me refiro a comendo, que lóxicamente sí, pero estás coa cabeza no run pensando Mallorca, ¿no? Sí, pero bueno, a ver, tampouco é que teña un cadro de xogadores curto o Pontevedra, non? O sea, eu creo que nas rotacións na Copa están funcionando moi ben, cos Vizoso, con incluso Rares, por exemplo, aínda que non foi titular, Iago Novo e Xavi Domínguez. O sea, creo que para iso tamén é unha oportunidade para moitos deles que ao mellor na Liga non estaban dando protagonismo e que tamén, bueno, Josué do Río e as sinerxías, non? De que lle vaya ben na Copa a estes raparigos que están entrando máis. Sempre que falamos de Pontevedra acabamos liándonos moitos minutos. E despois iso repercute tamén na Liga, non? Que entren como revulsivos e que poidan dar un mellor rendemento. Lóxicamente está conectado, pero bueno, eu creo que o meu pensamento deixeno claro. Dito isto, o Gallá pois eliminen a Mallorca e o Gallá sexan campións, que o ascenso está claro que vai por Pasarón, porque os rivais de arriba teñen que vir a Pasarón. Todo de acordo. Imos cos dous mediapuntas. Bueno, non vimos moito a clasificación da segunda federación. Pontevedra 39, 3 por riba do Numancia, 4 vitorias consecutivas, só perderon 2 partidos de Iago Iglesias. O Fabril, despois de empatar, está quinto en postos de playoff, 26 puntos. Non se fala do Fabril moito, hai que falar máis do Fabril. Ese de Compostela, 22 puntos, fora do play-out, malia perder no feudo do Valladolid Promesas nun partido que se complicou. Nun partido que se complicou moito dende a expulsión de Serasi, para min algo rigorosa, non sei se tive oportunidade de vela, pero algo rigorosa. O Bergan, que foi un auténtico... Creo que perde a cabeza facendo entrada que fai, con cartón amarelo, sí, pero... aos 20 minutos de partido. Non sei, bueno. Coruxo 21 puntos en posto de playout despois de perder esta fin de semana nun partido no que quizáis mereceu un chisquiño máis, mala fortuna con ese gol de Andrew en propia porta, e o da Siroa estive chetí, foi un auténtico espectáculo. Omar Antañón, madre mía, miña nai querida, o sea, que Antañón non entre neste 11 é unha cuestión de que somos inxustos e realmente non premiamos actuacións individuais. Resultadistas. Somos resultadistas. Imos a por vitorias. Xa dixen que me gustou máis Omar, es que creo que Antañón fixo un partidazo que... Antañón é máis decisivo no resultado, sí, provoca o primeiro penalti, marca o terceiro. Sí, pero creo que cambia partido de Omar. Igual porque xusto coincide coa expulsión do xogador do Rayo Cantabria, entra Omar ao minuto. Para min troca partido, creo que levaba, bueno, pois tiña todo prendido. Fallo 2-2, invéntase 2-2, pero claro, Antañón que no desconto, fai ese 3-2 que é un auténtico golazo. Eu creo que estaba reventado, pero reventado Antañón, porque xa estaba decidindo mal incluso nas últimas accións, nas derradeiras accións de partido, antes de meter o gol que mete, que é increíble. E despois coa mala fortuna de que empata o Rayo Cantabria o 3-3. Se me teño que quedar con un... Eu destaquei a Omar na radio. Bueno, é a impresión que me deu ali no campo. Pero vai voando Antañón. Sí, pero Antañón, Factoría, Madroa, ollo con él na segunda volta. Antañón non sorprende xa. Pasa que non sei ata onde, pero ollo co inverno, que o inverno a veces fai frío, Non falo de Antañón, falo do Bergan en xeral. Por certo que hoxe anunciou que non continúa o porteiro Tomás Stopeknik, que non tiña moito sentido que estivera, porque con Cotelo e cando foi a lesión de Canedo, sí, firmaron a Tomás, xa que está recuperado Canedo, pois adeus Tomás. Bueno, oxalá poidan manter, se non é que fichan, que ao mellor fichan máis, pero oxalá poidan manter a todas as pezas, porque creo que neste Bergan, xente moi nova, hai xente que chamou bastante atención. Entón eu o que espero é que non veña un peixe máis grande a tentar pescar en Río Revolto en Carballo, sinceramente, é o que espero, nada máis. Pero que sabes? Non sei nada. Non sei nada. Ao mellor, se me das 2 cervexas despois, tirasme da lingua, pero eu non sei nada, non teño información. Pero sí que teño a sensación de que, por exemplo, o Mar non che parece un perfil... A mí no verán xa me avisaran, como a rompa, van tocar na porta varios primeiras federacións. E a verdade é que, en canto a ser diferencial... Sí. Non? O sea, eu son un primeira federación, parte baixa, necesito un reforzo. O Mar, vente. Ti sabrás máis que eu. No, xa che digo, falo dende a opinión, non dende a información. Vou che quitar isto porque despois non dame algo para as mans, porque senón... Toma, mira isto, que non se pode usar. Imos coa liña de 2 mediapuntas, un é extremo e outro é mediapunta, pero neste 11 galego van ser mediocentros
o uso. O primeiro é Anthony Gardet do Racing Vilalbés, que venceu no complicado campo dos Carrís, ademais ante un Barbadas que viña en boa dinámica. Hai que falar de Borja Míguez, mira aí coa banana, chamando por teléfono a celebración no vestiario dos Carrís. Anthony Gardet facendo como, non sei, que fai coa man Anthony Gardet? Cando se prende unha idea, non? A bombilla, unha non? lanterna. Iluminouse a Sí, non? a Okay, bombilla. non sabemos que fai Gardet. Hai que preguntarlo, que poña nos comentarios. Pois gañou o Racing Vilalbés por 0-2 nos Carrís, con 2 goles de penalti. Os dous na segunda metade. Os dous na segunda metade, E os dous. un de Cañi e un de Fito Periale, o cal está guai, porque é como que lle das confianza aos teus dous dianteiros, por dicirlo así, enda que a Cañi evidentemente é extremo, pero me está vendo porta con moita facilidade, está sendo un dos homes máis importantes de Racing Vilalbés de Alberto López nas últimas datas, marcando unha morea de goles nas últimas xornadas. De feito, podía ter entrado en algún 11 o bo de Cañi, que, como digo, leva bastantes goles nas últimas xornadas. Está comprobando Antón para calarme a boca, pero xa che digo que... É que eu creo que tira por segundo penalti, non sei, porque non... Fito Periale. Sí, pero quero dicir que non sei se... Xa non estaba Cañi no campo. Eu creo que quería comprobar. Sí, probablemente non este, Entón, pero da igual, pero para a penso- confianza de no, Fito para Periale. confianza non, sí, tamén para confianza, pero igual coincidiu así de que o primeiro lanzador sempre é Cañi e o segundo, en caso de non estar Cañi, pois é Fito Periale e xa estaba Cañi no banquillo. Non o sei, tamén absolutamente igual, alegro-me moitísimo polos dous, son dous pedazos de futbolista. Fito Periale, pois ten ademais esa maxia de que venda preferente, que ano pasado estivo aquí connosco nun 11 galego facendo unha entrevista como xogador exalta. Cando Está xogaba no rompendo- Castro. Está rompendo tamén no De revulsivo, no Racing Vilalbés leva xa algún que outro gol. Está moi ben o equipo de Alberto López. Pero Anthony Gardet Sí, sí. non asiste, non marca, Pero- e diredes, por que entra no 11 galego? Porque, pois basicamente foi un pesadelo para a defensa do Barbadas, xogando nesas posicións máis ofensivas, e provoca os dous penaltis, é dicir, dous penaltis cos que gaña o Racing Vilalbés, pois os dous interven Anthony Gardet, son o xogador sobre o que cometen ambos penaltis, así que ben merece pois esta aparición no 11 galego número 105 o exfutbolista do Betanzos e do Somozas. Racing Vilalbés que remata o ano 2024 terceiro clasificado con 31 puntos, empatado coa Sarriana. Ollo como rematou o ano o Racing Vilalbés. É certo que a Arousa ten un partido menos, que ten que recuperar fronte ao Boiro o día 4 na Lomba. Correcto. 30 Ostradense, 30 Arousa, 31 Racing Vilalbés, 31 Sarriana, 35 o de Ourense, que remata a tempada despois de empatar contra a tempada. Dallo coa tempada. Estou veo con que remate a tempada O xa. Arousa, e agora vou meter un pouquiño de cizaña por aí. Os equipos, non vou decir pequenos, pero... Ala. A ver, Pero- espera que che pollo a cámara para que saquen clip. No, na casa están custando. No, pues métete en plano. Aí, dio. No, é que é certo, porque na dinámica que leva o equipo de Michel Alonso, sorprendeunos as dúas semanas que perderon puntos, e logo de empatar contra o Gran Peña e agora contra o Silva. A mí non me sorprende que empatara vale. contra Gran Peña. Vale, non te sorprende? Bueno, pues, a min sí. A mí non me sorprende que empatara contra Gran Peña. O Vale. Gran Peña en Barreiro, Foi na Lomba, entón sorprendeme un chisco máis. O Benres ese que xogaron foi na Lomba. Sí. Estás seguro? 100%. Bueno, entón sorprendeme un chisquiño máis. Eso é certo, porque ademais o Gran Peña xa non era o Gran Peña de principio de tempada. Pode ser. Foi o día 5, de decembro. Pero sabes que lle pasa a Arousa? Pasa o que lle pasa a moitos equipos que están nesa dinámica de parte ofensiva, que ao final moitos optan por, os rivais, digo, resguardarse un chisquiño máis, e lóxicamente non é o mesmo atacar cando o partido está así, con xogadores como Martín Diz ou como todo o potencial ofensivo que ten o Arousa, cando tes que atacar, por exemplo, un bloque baixo, un bloque máis pechadiño, equipos que xa veñen un pouco a defender porque saben do que eres ti capaz de facer co balón, entón é normal que tamén que lle custe un chisquiño máis, non? Sí. Sí. Só dixo que Pero me tío Pau deixáchelo Sí, por aí, non? Vale. Me sorprendeu. Vale. Está, e recibo a Boiro que O sea, tío, que queres dicir é que o Boiro vai a gañar o Arousa no partido. Vale. Quero dicir que xa me sorprenderon dúas veces, deixándose 2 puntos contra os rivais teóricamente inferiores, pois que igual o Boiro pode pescar tamén na Lomba, que semella que este ano va a salir e ves con un punto, cando menos. Un Boiro que empatou a ceros contra os Somozas. Levan 9 vitorias e digo iso, Que a verdad que, o sea, salvo o inicio de liga, a tempada do Arousa é outra vez moi boa e Sí. moi preto dos postos altos. Non tan boa como o de Ourense, que gañou este ano na Lomba, a vai moi Sarriana, o Noia, empataron Silva e Gran Peña. Bueno,
chegalle ben, non? É a Unión Deportiva Ourense. Pero así é a terceira tamén, así é a terceira tamén. Continuamos. Antón Vieites, por fin, acaba esta injustiza Osadía, injustiza tremenda, de fica coa bola co Sofán, porque ese na media punta deste 11-105 quen senón o home máis reclamado entre os hereiros do Sofán que nunca entrou esta tempada nun 11 galego, Marcos Marcos Montero do Sofán, que fixo un auténtico partidazo nun partido que ademais era con arume un pouco a playoff no Manuelanxo Cortizo, que non é un campo doado. Fronte ao Lalín venceu pola mínima o Sofán de Pablo Torreira, que está segundo clasificado. Vímolo antes, Marcos Montero, que está tirando do carro, botando o equipo ás costas, facendo un auténtico temporadón. Xa merecía entrar nun 11 galego moito antes. E malia contar con varias baixas o equipo de Pablo Torreira, coido que ata 5 baixas importantes, se non estou trabucado. Un cadro de xogadores curto. Xa de por sí, ademais bastante noviño, pois foi quen de sacar 3 puntos, unha vitoria importantísima, con asistencia de Marcos Montero para o gol de Alexandre Mayo. Nesta transición, que é unha saque de onde o Curruncho, e a clarividencia para clarexar a xogada de Marcos Montero, que xa leva anos xogando no Sofán de Carballo, e asistir o bo de Alexandre para o tanto da vitoria do Sofán no Manuelanxo Cortizo contra o Lalín. A semana pasada metiche un paliño aí o Lalín dicindo que era un pouco... Sorpréndeme que o recordes, sí. Non? Sí, no, acórdame perfectamente do que se che do Lalín, que eran capaces do mellor e do pior, que para o equipo que teñen estaban sendo chisquiños regulares. Pois, a ver... Cobras facturiña, Cobras facturiña, pero tamén é certo que... A ver... O Lalín na casa contra o Sofán, o lógico que gañe, non? A ver... Digamos que o equipo do Lalín está máis feito que o do Sofán, ou teño a sensación que está máis feito que o do Sofán para ascender. Pícame a cabeza. Bueno, podes quitar o gorro, non pasa nada. Teño a sensación de que está máis feito para ascender que o do Sofán, pero non me parece tampouco un drama perder 0-1 contra un Sofán que ven cunha dinámica espectacular, que está segundo clasificado e que ten xogadores como Marcos Montero moi en forma. É dicir, non sei, pareceme un partido que ademais pode pasar, sí. Sí, e ademais vendo que nos contaron tamén do partido, coido que houve algunha acción máis polémica na que puido empatar o Lalín ao final do partido, unha reclamación de penalti, tivo as súas oportunidades tamén o Lalín. Que son resultadista. Completamente. Perdón, completamente. Fíxome graza e atraganteime coa propia risa. Completamente resultadista. Parece Toni López García. 26 puntos ten o Lalín, oitavo clasificado, a 2 dos postos de playoff que agora mesmo marca o Miño, e o Sofán 30 puntos, 4 derrotas, 3 empates, novena vitoria do equipo de Pablo Torreira, que xa vos anticipamos, como fomos tan inxustos co Sofán, esta xornada, despois dunha vitoria tan importante, deixa o jorriño, pois vai ser un dos posibles candidatos. Es como un neno pequeno no colexio, É que son pequenos os dous. Mola que flipas o pompón. Sí, pompón. Cantaba non entendo mi pompón. Como era a canción? Era un meme ese, Eu que sei, da tua época, da miña, non? Da miña época. Estame chamando bello unha e outra vez. Marcos Montero, que xa merecía esta aparición, e despois ides poder votar como mellor adestrador deste 11 galego número 105 a Pablo Torreira, porque xa o merecía o Sofán. Jorge Millán, xogador exata da xornada por 2 neste 11 galego número 105, aínda segue sen contestar. Cruzamos os dedos para que estea ben, quedaramos con eles 4:30, repetimos, xogador exata da xornada porque marcou 2 goles na vitoria no derbi fronte ao Moaña 1-3, pongo por 2 este 11 galego, 7 goles leva o dianteiro do Beluso, que está facendo un temporadón criminal, agora mesmo colíder da preferente sur, empatado con Céltica e Barco, cun partido menos que ten que recuperar o Beluso, que se gaña sería líder en solitario. Ten moito mérito de Jorge, porque, bueno, é un pouco... salvando todas as diferenzas, falábamos antes con Pablo Durán das canteiras potentes non potentes. Sae do Alondras, firma no Bueu na segunda regional, mete 19 goles na segunda regional co Bueu, firma no Beluso en primeira Futgal, ascende co Beluso, ano pasado a primeira Futgal a preferente metendo 13, leva 7 xa, no que levamos tempada en menos da primeira volta. Feito, o Beluso ten un partido pendente, por lo tanto restanlle aínda 2 partidos da primeira volta. Creo que ten moitísimo mérito que está a facer, pois tanto o equipo de Rafa Villaverde,
que é líder virtual, que está de moda dicir líder virtual, 32 puntos empatado co Barco e co Céltica, pero cun partido menos contra o Atlántida Matamá, que é aplazado polo temporal, na que lógicamente pois son Na que son favoritos, evidentemente, porque a Atlántida Matamá ven nunha dinámica moi negativa, así e que despois xogan contra o Rápido de Bouzas, polo tanto poden perfectamente estar a golpe de 12 de xaneiro con 38 puntos e ser líderes da Preferente Sur. como non ten pinta que conteste o bo de Jorge Millán, podemos facelo ao revés. Non? Podemos imos así, o sea, vamos facer como se faláramos co xogador da xornada. Que tal, Jorge Millán? Hola, que tal? Non, temos que falar do mellor xinasio do mundo, o Exalta Centro Deportivo, na Avenida Lugo 6, baixo en Pontevedra. O segundo ano que patrocinan a Fica coa Bola, os amigos de Oxe, viñan a Pontevedra non para facer isto, non para verte a ti. polas cañas de despois. Tampouco. Ah, Viñen para ir ao Exalta Centro Deportivo. claro, porque é o mellor xinasio do mundo. Pola mañá estiven aí cos mellores profesionais, todos preguntándome Que tal o cruzado? que tal o cruzado, que tal Fortaleciche ben a rodilla coas máquinas, aquí temos uns... Buah. Os cuádriceps, as rodillas non se poden fortalecer xeonllo. porque é unha articulación. Bueno, pero no Exalta ti podes fortalecer os xeonllos. o que prevén as lesións, cuádriceps, xemelgo, isquio, toda a parte, todo o tren inferior, pois nas mellores máquinas no Exalta Centro Deportivo, levaba moito tempo sen vir, teño unhas maniotas que non me podo mover, no como era? O jaca, que tes aí. A jaca, sí, Quita señor. de aí. Regresaré a ver cando me convitas outra vez para volver ao Exalta. Avenida Lugo 6, baixo en Pontevedra, o mellor xinasio do mundo. Xogador Exalta da xornada. E como xa vos anticipábamos, pois o xogador Exalta da xornada é este Jorge Millán, que marcou 2 goles na vitoria do Beluso por 1-3 ante o Moaña, exxogador do Bueu, exxogador formado no Alondras. Está un chisquiño alta a música ou son eu, non? Un chisquiño igual sí que un chisquiño, eu polo menos escoito moi alta. Así mellor. Non nos contesta, así que pois nada, imos falar un pouco, non podemos evidentemente estar con el, pero imos contar un pouco que tiñamos preparadas aí un par de cousiñas. Por exemplo, onte remata o derbi, 1-3, gol de Aitor Aspas dende o punto de penalti e 2 goles de Jorge Millán. Non temos vídeo, a ver se os podemos atopar entre semana e pendurámonos en redes sociais, pero sí que houbo baño refrescante de Alex Hardy, e que a semana pasada entrou e dixen Jardí, pero é andaluz, entón ten que ser Hardy. Sí. Alex Hardy e Alex Fernández Chapela. Viuse aí unha cousiña. Total, que ao final o Beluso, pois nada, despois do partido houbo cea de equipo celebrando que manda no morrazo agora mesmo, que é o Beluso. Porque están colíderes da Preferente Sur. Houbo, evidentemente, antes da cea no vestiario o baile da morocha, que é un habitual no Beluso que segue facendo a historia, quen a saca a bailar. Xa non me gusta porque todos os clubes, todo o mundo fai, todos sí, os clubes, pero Beluso foi dos primeiros, con Joel Rocha aos mandos, que sempre o que grava e o que pendura. Tamén foi o que gravou ese Q que vimos agora. Non Twitch non o mirache, así que non te preocupes que non pasou nada. É algo borroso aí, non pasou nada. E Jorge Millán, pois que marcou 2 goles máis, resaca dura no Beluso. Pode ser que quedara dormido o bo de Jorge Millán porque haxa algo de resaca e que está para celebrar a cousa, porque aquí o temos, Beluso 32, Barco 32, Céltica 32. Claro, é que se te pos a pensar no verán, que con 16 xornadas, 15 no caso de Beluso, 2 transatlánticos da categoría como C de Barco e Céltica Fútbol Club, ian estar loitando cun Beluso recén ascendido, cun Rafa Villaverde que leva 3 ascensos consecutivos e que non o di, pero quere o cuarto. Pois é que non o cree ninguén, sinceramente. Non o cree ninguén que estivese a estas alturas aí o Beluso. Con moito mérito, porque son o segundo equipo menos goleado da Preferente Sur. Creo que aí está un pouco a chave que podemos explicar do Beluso, que son 3 derrotas en toda a tempada para un equipo recén ascendido. Unha delas diante do Umia, no único partido no que marcou Jorge Millán, pero non gañou o Beluso. No resto, sempre que marca Jorge Millán, marca. Sempre que marca, gaña, quero decir, o Beluso. E iso, pois son 32 puntos. Soñar. Mesmos goles en contra que o Céltica, 16. O sea, que son os dous equipos. Sí, e que o Portonovo
Arnoia 13, así Correcto. que o Arnoia é o menos goleado, pero o resto, pois aí está, triple empate a 16 goles, o sea que tamén defensivamente importante como anda o Beluso. Unha mágoa non poder estar con Jorge Millán, terá que poñelo por 3 para falar con nos con este 11 número no que sexa, cento que? 20. Se tes que poñer un 11, cantas semanas lle das a Jorge Millán para que volva a marcar un hat-trick ou algo e volva a falar conosco aquí? Sen contar a cantidad de matamá de Rápido Bouzas, porque non nos contamos. Bueno, hai veces que os contamos, según as necesidades do guión. Vamos a decir 114. 114. 110. 110. No, 112. A ver, aclárate, tío. Entre 110 e 114. Bueno, eu que lle quería preguntar, porque esta foto é a súa foto de perfil de WhatsApp, aquí estou, bueno, desvelando cousas que o mellor non debo, é que el está formado no Alondras, pasou moitos anos na cantera do Alondras, pero el debeu xogar no Beluso de pequeno, porque esa camisola é do Beluso. Entón, como que a volta a ascender co equipo da primeira, el volve o ano pasado, ascende co primeiro de primeira, devolve o equipo de primeira futgal a preferente, e agora vivir isto en preferente... Pois quedarás coa dúbida. Buah, tremendo. Non, me quedarei coa dúbida que me mande por WhatsApp despois. Pois aí está, Jorge Millán por 2, xogador que salta a xornada, Pablo Durán, protagonista da bazo da xornada del huevo de la abuela, sen ninguna entrevista este 11 e ainda así levamos 1 hora e 12 minutos falando. Estamos rematando xa, quedan 2 xogadores e a votación do adestrador da xornada. Enganchando, ainda que xoga en punta. É referencia. Bueno, está un Non é- chisquiño por detrás neste 11. Non engancha ninguén. Denis López do Santirso, engancha ou non engancha? Engancha. Engancha, ¿no? Engancha, ¿no? É que se o subo para arriba non cabe. Non colle. Porque ten... Non colle. Porque ten que ocupa moito espazo o bo de Denis López no campo, entón non colle. Gañou o Santirso, que pecha o ano cunha vitoria, un ano para o Santirso espectacular, abrallante, histórico, o mellor da súa historia, con todas as copas, e non as que beberon pola noite despois de gañarlle Ordes por 1-3, senón pois coa Copa do Rei fronte ao Español, coa Copa de Deputación, coa Copa da Coruña, con Santi Brandariz e César, Supercopa Galicia, foi tremendo. O ano do Santirso, esta é a foto que che decía antes, mira o bo de Cristian Quintas, que a pouco máis se lle ve o pajarito aí coa toalla no vestiario, pero por sorte non se lle ve nada, que xa vimos un cu e con iso xa nos chega o Santirso que gañou por... Hai que poñerle a toalla, Sí, a verdad que sí. Pillarono de imprevisto, claro, o rapaz estaba aí duchándose. Bueno, e que fixo Denis? Pois Denis López, que evidentemente é unha das armas ofensivas do Santirso, marcou 2 goles, o 0-2 e 0-3, aquí o vemos, pero que ademais asistiu no primeiro. Asistiu a Segade no primeiro, que non o colleu Tibi, que tivo algún problemiña para dar o partido en directo. Igual nos mandan os goles entre semana e podemos subilos completos, porque coido que a asistencia tamén foi moi boa, pero home, sexan máis ou menos bonitos os goles, que son noves de, o sea, son goles de 9, non? De dianteiro, de chega o balón aí, remata, o primeiro é moi bo, un golazo, e o segundo pois chega dende medio, Sí, pero chegan aí na área, case en segunda liña, pase atrás e para dentro. Ao final, 2 goles e unha asistencia era para falar con Denis López, sí. Co que xa falaramos, como teñamos reservado a Jorge Millán, pois non fomos a por él, pero o partido evidentemente é de Exalta ou de Obazo, sen dúbida. Xa o vimos varias veces, porque entraron moitos xogadores da Preferente Norte, pero aquí está Santirso 27. Van a dar que falar. Sí, xa anticipamos que evidentemente van a dar que falar. O pasatempo da Copa xa pasou. Claro, ia dar como entra polo medio de Antón raxando do porteiro. A ver, Jatalín, pensas que ti non, o sea, que non lemos os comentarios de cando faltas ao respecto a certos xogadores, como cando falamos do Polvorín, que dixeche que un deles era frouxo e non o limos porque é un pouco ofensivo. Pedazo de capullo. Sobrido. Oye, por que dixo o nome? Nin polo Nadal. Dixo Sobrido. Pareceme po dianteiro Sobrido, bueno, sinceramente. Bueno, pasado no Estradense, acórdate que non meteron un gol en 2 meses. Sí, pero tren inferior é un Xabarín. Sí, ten gol. Sobre todo aporta moito, porque pode xogar en cadena. Pero si queres dicir aporta moito, aporta madeira. Porque pode xogar en calquera das posicións de ataque. Que non, que Sobrido bo dianteiro. Esquerda, dereita, no medio. E Denis López tamén é bo dianteiro, por iso está neste 11 galego número 105. Que pechamos con outro mellor dianteiro. Queres marchar xa de cañas, non? Leva 7 dos últimos 9 puntos o vai a dar que falar na Santirso. Segunda volta. Vai pelexar polo playoff. O Montañeiro xa non o colle ninguén, vai ser ascenso directo do Montañeiros case 100%. Así que a loita vai estar. Ata onde pos os candidatos ao playoff? Ata hablemos, 20 puntos, vale. Está 8 do Miño. Lalín, Ordes. Lalín, o Dubra e Ordes non? Con asterisco no pai o saco. Con asterisco no pai o saco, que ten os mesmos que o Lemos, pero cun partido menos, vale.
Bueno, deixádenos nos comentarios en YouTube se vede resubido ata onde credes que pode estar a loita polo playoff na preferente norte. E pechamos neste 11 galego número 105. É que claro, é que cando gañou Uruguai o Mundial viviu un Big Bang o amigo usuario do chat que falou antes, Lautaro de León, que non é uruguaxo, é portonovés, síntese portonovés. E alegrámonos moito de que lle vayan ben as cousas en Andorra, que Bueno, non sei se tributa ou non tributa, pero vaille ben a cousa en Andorra. Que non este moitos días por aquí. Claro, que a ver se lle vai contar para mal. Gañou Andorra na primeira federación e Lautaro pois que tivo un papel decisivo, o máis non? determinante, Sí, sobre todo porque se botou o equipo ás costas, porque o Andorra viña dun correctivo diante do Celta Fortuna por 3-0 a pasada semana. Por certo que estivemos xuntos a pasada semana, porque adestraron nas instalacións do Depor o sábado pola mañá e eu estaba aí facendo Fabril Laredo. Estivemos xuntos tamén porque cando entrevistamos a Diego Dadín, Eso foi o luns de dúas semanas. Lautaro estaba no chat. Se xoga Clubes Pro, hai que dicirlle a Dadín que nos falta aí un... El non mete goles, Dadín, así que mandámoslo pa portería e que veña Lautaro de dianteiro, non? Bueno, está difícil que supera o Diego Dadín portero actualmente de Clubes Pro. Bueno, tiña que reaccionar o Andorra e reaccionou cunha exhibición de Lautaro. Sobre todo porque se bota o equipo ás costas. Porque primeiro é un gol del que colla a pelota en 30 metros, pega un zapatazo, vai para dentro. Bueno, 30, como hai vídeo, pois desminte un pouco os 30 metros. Bota antes, o cal é moi importante. Está dado a volta, pegalle coa dereita, pero aquí vese que é coa zurda, pero non, é coa dereita, non? E vai a pavo do porteiro. E o segundo non marca, asiste, pero mira, na segunda metade para facer o 2-0 diante do Amorebieta. Esa punteiriña é básica. Que dicía antes Catalín polo chat que... Cerdá, non? Ia, pues sí, Josep Cerdá, ex do Real Unión. Bo xogador, Ex de compañero de Víctor Emil. De medias baixas, Cerdá. Josep. Que dicía antes Catalín que o Amorebieta ia da segunda división a segunda ref, directo. O ano pasado lembraste que vimos un Andorra Amorebieta en segunda división nun bar antes de sair de festa. Sí, antes de sair de festa. De feito, 0 goles a 1. Antes de atoparme a Leandro Antonetti na porta de Blaster. Xa se pode desvelar que xa que xa prescribiu. Ti sabes que Leandro Antonetti vive en Riva de min con toda a súa familia, non? Pero ti como desvelas eso, pedazo de animal? Porque a xente non sabe onde vive. Vale. Bueno, continúa, por favor. Que mal estamos rematando o ano 2024. Lautaro de León. É o que pasa cando temos unha entrevista e un guión feito e non... Bueno, hai que improvisar. Lautaro de León, aí está. Os de... Na improvisación está a maxia. Pon un vídeo. Vamos a estar pendentes dos que marca na asistencia. Mira os da primeira fila. Non saben nin quen é, Mira pa aí, unha foto. Pic. Tírolle unha foto, un selfie. Bastante valeiro o estadio de Andorra, Sí, bueno, como faltaba Gref, que está en Laponia, sempre. faltaba Piqué. Gol de asistencia de Lauti. Veremos, eu teño bastantes dúbidas do que dije Catalín. Chicharrero Lauti, inda que na segunda quedoulle grande. Sí, bueno. Tamén Alfon. Ahora defende Alfon. Nese momento. Podemos lembrar aquel WhatsApp de mete Alfon para remontar. Contra Madrid. Non ten nin idea, mete Alfon para remontar. Eso non o digo. Porque ten máis idea que a min. Pero meteu Alfon para remontar contra Madrid. E que pasa? Que non remontou. Vale, pero non é culpa de Alfon. Alfon é unha boa arma para remontar. ¿No? Andorra en postos de playoff pecha o ano con esa exhibición de Lautaro de León, 28 puntos, a 1 do Baracaldo, a 2 da Ponferradina, a 3 do Real Sociedade B. O máis importante que pecha o ano onde ten que estar, en posición de playoff de ascenso. Efectivamente, así que parabéns a Lautaro de León, que se quere xogar con Nosco Clubes Pro, que avise, que lle manda unha mensaxe a Dadín que é ¿cómo se dice bienvenidísimo en galego? Benvidísimo. Javi García na porta, Manu Buide, Quique Fornos, Diego Pétiz na liña defensiva, Óscar Chiqui, Anthony Gardet, Marcos Montero e Pablo Durán, protagonista do bazo e xornada do Globo de la Abuela na liña de medios centros, e arriba Jorge Millán, xogador de xornada por 2 do Beluso, Denis López e Lautaro de León, este 11 galego número 105. O último do ano. O último do ano. Candidatos, Claudio Giraldez e Pablo Torreira. Non nos complicamos absolutamente nada. 3 minutos para votar. Mellor adestrador da xornada neste 11 galego 105. Non saímos en pantalla e non sei por qué, pero tedes a votación no chat, podedes ir votando. Antón xa votou. A quen votaxe, Antón Vieites? Non se desvela. Veña, va, a Pablo Torreira, non? Tires máis de Benítez que de Claudio, non? No. Sí, veña, va, podes dicilo. Sabes que sempre teño cariño a xente que lle fago moitos partidos. Estive 2 anos cubrindo o Celta Fortuna moito por España adiante. Por tanto, pois teño lógicamente moito aprecio a Claudio, a Robert, a David Areal. Pero
Botei Pero- a Pablo Torreira. pero- Botei a Pablo Torreira. Botacho Pablo Torreiro, ¿no? Sí. Vale. Sí. Entre Benítez e Claudio, No, Claudio. Benítez pola coña, polo meme de que a min gusta. transicións Benítez. Porque Transicións Benítez está moi guapo. Bicho o chío este de sabe Benítez collendo o teléfono e pon algo así. Ves, eu xa lle dixera a Unai Núñez que o deixara o pelo longo. E contesta ese Javi Rodríguez, mister. É moi bo. Bueno, pois aí tedes a enquisa no chat. partidos pa UEFA que Bueno, que se retire xa, que xa chupou bastante Sí. do bote. Queda vos minutiño e medio para participar nesa enquixa do mellor adestrador da xornada deste 11 galego número 105 que pecha o 2024 de 11 galegos en Fica coa bola. Pablo Torreira, que ten históricamente o Sofán segundo na preferente norte, ou Claudio Giraldez, que na casa é como o mellor adestrador do mundo, despois fora da casa pois que non se come un rosco. Polo de agora, é polo de algo, agora. é algo que pasou co Celta Fortuna. De feito, eu xa contei isto algunha vez, creo que había como a coña de que sempre que ia eu a facer o Celta Fortuna, perdían. Porque facías moito en Madrid. Claro, nos arredores Ata que de lle Madrid. meteron 7 ao Sanse. Exactamente. E colleume David Zarreal na roda de prensa iso e díxome: xa, vimoste, xa dixo o míster que hoxe non gañábamos. 0-7. Que está vieites aí, xa nada. 0-7. Por certo, díxome Jorge Cuesta onte. Que cando vas ti non gañan. Que cando vou eu, nada, 0-4 contra o Compus, 1-0 en Pasarón, e onte 3-3, empata chico un menos. 1 de 9. O sea que podemos dicir que o gafe de Fica coa bola é Antón Vieites, non son eu. Gafe non, porque gafe. Porque gafe. Home, porque se tes gafe co Celta Fortuna e cando estás ti nunca gañan. Se tes gafe co Bergan cando estás ti nunca gañan. Cheira feo, Bueno, pero teño outros equipos predilectos. Por exemplo, o Compos. No, o Compos non, pero se fago números do Pontevedra. Ollo que se hai un voto máis para Pablo Torreira, empatan e temos outra vez doble adestrador, como a semana pasada con Javi Fernández e Freddy Queremos Álvarez. voto para Pablo Torreira. Queremos un voto máis, un Que voto máis. merece para Pablo Un voto Torreira. máis. Veña, va. Dame a min que non, Bueno, pois senón, aquí mando eu doble voto, Pablo Torreira e Claudio Giraldez, os dous. Queres? Está ao noso aniversario, ao noso agasallo de Nadal. Últimamente as enquisas de 50-50. Sí. 50-50, non se vai ver porque non está enfocado. 50-50 a enquisa e eu non fun, xa cho digo, así que os dous son adestradores deste 11 galego 104. Bo Nadal, felices festas, así quedará 11. Grazas por estar connosco un ano máis. Foi un 11 que chanchullada acaba de facer Antón. Non, que non. No. O sea, que Tillas mans. el quería facer chanchullada, pero non puido facer chanchullada porque realmente xa votar alguén 5 votos por Pablo Torreira, 5 votos por Claudio Giraldez, que non é moita xente votando, pero é a mostra que temos agora mesmo en directo en Twitch. Perdoade porque foi un 11 menos traballado que outras veces. Foi algo máis catastrófico tamén polo cambio de horario, que estamos en Nadal, que temos mil cosas na cabeza. E hoxe as E 5 cousas que facer, que teño agasallos aínda que... Ás 5:30 da mañá estaba desperto hoxe. Sí. E pois nada, Jorge Millán, que a ver se podemos estar con él noutra ocasión, que non podemos estar con él. Pablo Durán, a ver se o Celta nos deixa algún día facer de algo todo guai. tamén, porque a rapaza Joel Rodríguez, Joel Rodríguez Puga do Progresista, que íamos a estar con él porque falamos que a outro semana día pasada fixo isto. que queríamos entrevistarlo a pasada, por certo, non dixemos os destacados. É verdad. A pasada semana queríamos estar con él. O sea, dixemos que queríamos estar con él esta semana polo que fixo dese golazo, despois parar un penalti cos pés, agora ímolo a ver. Estaba en urxencias, sin unha pronta recuperación e que Entón, pase pues, unhas 3-3. boas festas. Por certo que volveu gañar o Progresista, que anda como... Andan como motos na primeira futgal. Este era o de Joel Rodríguez Puga, os destacados da fin de semana pasada. E como dicía Antón, non falamos dos destacados, así que imos con eles. Antes goles, de rematar, primeiros vídeos. 1 hora e 24 minutos, primeiros vídeos. Este é Adrián Mouriño no derbi ourensán, A calidade nunca se perde. que gañou o Barco, pero Adrián Mouriño 1-2, Berín Barco 2. Este é o gol de Adrián Mouriño, auténtico chirlo de chilena, non? De tixereta, remate acrobático. Tenos moi acostumados a este tipo de goles ao bo de Adrián Mouriño. Este foi o gol do Berín nese 1-2 a prol do Barco. Marcou Javi Pazos de penalti, por certo. Grande Javi Pazos, sempre me alegro moito por el. E Adrián Mouriño que marcou este auténtico golazo. Bueno, Adrián Mouriño, que o ano pasado falamos con ele, foi unha auténtica delicia. Cada vez estamos máis en penumbra. Caeu a noite, que diría Quevedo.
Seguinte partido, Pardellas 1-1 entre o Xuvenil de Ponteareas e o Porto Novo. Houbo E o vacile onte. bo de Quique fai isto Houbo vacile onte. contra o amigo Diego Dadín, que dixo en declaracións por WhatsApp: pensei que ia fora. Ninavín. Pensei que ia fora, pois mira, foi pa dentro. Gol de Quique para o Xuvenil de Ponteareas 1-1. Xuvenil de Ponteareas, Porto Novo en Pardellas. Empatou Varo, que vai estar nos que a Cariña non entraron. Efectivamente, Varo, que ademais leva, para ser lateral, leva varias xornadas aí mollando, ollo con Varo, que é un xogador interesante neste Porto Por Novo. que xogaron a 7 da tarde un domingo pre-Nadal? Os últimos, xogaron os últimos. Creo que o Porto Novo pediu xogar un chisquiño antes, pero o Xuvenil de Ponteareas debía de ter algún problema con algún xogador que non podía xogar a outra hora, e puxeron o partido a 7 da tarde, literalmente, o sea, todos os partidos eran ás 4, o sábado, tal, Xuvenil de Ponteareas Porto Novo ás 7 da tarde. Vale, domingo a 7. Perfecto. Que calentado. Bueno, e pechamos os vídeos, ollo a isto, golazo que fai Nacho Reboiras para facer o 0-2 ante o San Adrián. Primeira Futgal Grupo 5 no campo do San Adrián. Recibe o balón, o que máis mola é o efecto criminal. Criminal. Que boa cámara, para o Cordeiro, para o Cordeiro. De Valga. Correcto, para o Cordeiro de Valga nesta primeira Futgal Grupo 5, é dicir, De aí saíron os canteiráns Pontevedra, do non? Arousa, Dani Sánchez e Alex Comparada. Correcto. Sí, señor, bo dato, bo dato. Pois é un golazo este de Nacho Reboiras para facer o 0-2 no engadido, un dos mellores goles da fin de semana, senón o mellor. Sí. É que ese efecto é tremendo o 0-2. E campo bonito en San Adrián, campo bonito aí, co mar de fondo. Lembra un pouco a Pedreira ali en Mugardos. Unha revento vai pa mar. Bueno, sí, a miña vai po mar, se cho digo. Que auténtico golazo a prol do Cordeiro de Valga, este de Nacho Reboiras. Como dicimos sempre, grazas a todos os clubs. Ademais leva o 25, Nome de aura, de carisma. Sí. Grazas sempre a todos os clubs que nos enviades goles e cousas destacadas, porque molanos moito reaccionar. Cojorro algo menos, pero bueno. Quen máis acariñou entrar? Pois mira, Alfon Eilaix e Marcos Alonso no Celta, Javi Rodríguez tamén, Davo da xinástica segoviana, que volveu marcar, estado de Redondela, que 0 contra o Lugo. Calle unha sandía e a pon a cortadiña sin pele e todo, tremendo de Davo na xinástica segoviana. José Ramón do Arteixo, que lle gañou 2-1 a Londras, marcou por certo un tal Roy Tato, bo gol, boa celebración, gustoume. Rubén Villena e Maxi Lebrán na Sarriana. Empuxa un pouco, Biche os tres Reixes Magos, a Yannick, a Susavila e a Lebrán. Sí. Está ben, moi ben. Quero dicir, subimos contido ás redes sociais e adoito mirar o que subimos. No, subo contido ás redes sociais e adoita mirar o contido que subo ás redes sociais. Vale. As dúas últimas publicacións de Antón Vieites en Fica coa Bola Foron o domingo. Foron este 11 galego, porque estaba eu liado, e os 75 anos do Vista Alegre, e porque ia el presentar os actos. Pero foi a semana pasada. Son os dos últimos que recordo en bastante Parece tempo. É que ao final empezamos ás 4 da tarde e rematamos ás 4 da mañá facendo un 11 benéfico. Aí mellor, sabíamos. ¿no? E así? Dios, que medo, chaval. Parecemos mineros. Quero rematar, Vale, veña, a ver, que máis? Iago Portas no Vilalonga, Raúl Gómez e o seu golazo no empate a un ante o Valladares co Estradense, Martín Candal do Miño, Edu Otero, que marcou 2 outra vez na remontada épica do 89 e 93. Épica do Atios, David Parada no Beluso, outro gol de paro co Porto Novo, xa o comentamos. Adri Rodríguez na lei do ex, que marcou 2 golazos fronte ao Choco, 1-3. Dura unha semana o gafe de circo co bola. Correcto. A semana seguinte recuperas. Duplas de Manu Galego e Anxo Llanos. No Atlántida Matamaún, Pontevedra B5. Álvaro Tavares e Fran Matos do Cambados. Goleadores que significaron a remontada e vitoria por 2-1 ante o Cultural Areas, e que o Cambados marcha o Nadal en posicións de playoff. Quintos. Vale, es que escribes que... Ollo co Vilalonga, como anda, Anxo? Vilalonga, como anda? Dende a chegada de Alberto Mariano, grazas por ficar coa bola. Móvese o banco de Félix Rial no Choco? Non creo. Outro proxecto que se fixo coa ilusión de que el colgara as botas e asumira o reto, non creo, non vexo ao Choco prescindindo de Félix Rial. Parralo... E Baraja? Baraja oficial. Por iso, pois creo que se non melloran as cousas non lles quedará máis remedio. Eu seguiría confiando en Parralo, sí. Pregúntoche agora. Pasaron 2 días xa,
Ah, non, foi onte o partido. Foi onte? Non, pasaron 2 días xa. Dende a testada. Por iso. Quero dicir, se non fixeron comunicado xa, eu entendo que... No, igual están buscando, non? Paralo xa está na lista da UFC. Bo Nadal, felices festas. Pasado ben. Grazas por todo, pasado ben. Responsabilidade Responsabilidade, non collades o coche se bebedes. Correcto. Felices festas, grazas Joana, grazas por Felices estar sempre aí. festas. Sodes os mellores, sodes as mellores. Gozade da familia. Gozade da familia. Pedide saúde. Iso, para pedide todos. saúde. Non xeades avariciosos, compartidos agasallos cos vosos irmáns e as vosas irmás, E ser de vos na casa, facede a cama, Agasallos ao teu irmán pequeno. Non, Seguro. seguro. Bueno. Felices festas, Rochillea. Grazas, Que manda- amigos. Que mande un mensaxe. E mirade as campanadas, as badaladas con TQHT, que vale a pena, claro que sí. Vémonos No vindeiro vídeo ou directo. de Fica coa bola con máis luz de noite e con protagonistas. Porque Grazas. medran os días. Feliz ano. A por ese ano, claro que sí. Grazas.